aínda que Núñez Feijóo e Díaz Ayuso nos falen da colaboración público-privada. A colaboración público-privada significa socialización dos custos e privatización dos beneficios. Non o aceptamos. Está a comenzar un movimento social que só pode rematar cun sistema 100% público. Pois mira, eu, cando non me poda valer por min mesma, gustaríame estar atendida na miña casa, un servicio municipalizado, axeitado ás miñas necesidades.